Ola, que tal? Faltan 2 minutos para 7 da tarde e estamos en directo na Voltas co Prato, luns, todo tranquilo, non marchou a luz, non houve apagamento xeral, de momento a semana vai tranquila, ata agora mesmo, porque xa saben que a Voltas co Prato é unha batalla entre chefs en directo, todo un reto diario e ademais vos sois protagonistas porque poñedes as receitas, despois probádelas e despois inda por riba decidides quen gaña. Queredes saber quen compite hoxe en a Voltas co Prato? Forte aplauso para os chefs. Begoña Vázquez e Xulio Bato. Digo, de momento vai todo tranquilo, non? Sí. Sí. Non pasou nada, non? No. É moi cedo aínda. As receitas, cando vos las envían, quedan nas redes sociais a Voltas co Prato ou é xa despois de que pasan polas vosas mans? É despois. Despois, claro. Cando as Sí. empeorades ou as mellorades? Sí. ¿No? Sí, normalmente suelo mellorar, a veces empeora. Claro, sí, é o rol que me tocou. Dende que non vos visito, que pasa? Que Xulio non gaña ou que? Bueno, gañei viernes aínda. Sí? Gaño pouco, porque merezo. Ten temporadas, eu tamén. Hoxe vides preparados? Sí. Fin de semana tranquila? Moi tranquilo. Con forzas? Sí. Vamos fazer falta Oye, porque Tique. nos trae unha receita Merchi, dende Portas. Eu son Merche de Briallos, fago os fideus con carne de polo, uns poucos langostinos e unhas pouquinhas ameixas polo medio. Quería que os cociñeiros me enseñaran a facer outra maneira de cociñalos. Saúdo a toda a miña familia e a xente de Briallos. Merchi, claro que sí. Moi ben, Merchi. Di fideo furado. Fideo a este. Bueno, Que pasa aquí? bueno, a ver, popularmente este é o que se coñece como fideuá. Vale, que este doblado e furado, Parece, sí. pero os valencianos e os catalás igual nos dan cuns sachos na cabeza, se chaman fideuá. Porque a fideuá normalmente faise con estes dous máis finiños. Sí, Máis finiño. Sí, con máis finiños. Un cero, vale? Este é o cero, que é o máis o cabello. Sí. Se chaman Este é cabello, vale? o que se fai a sopa. Pero este non, quen fura isto por dentro? Imposible, se Este non vai é o que furado. Claro, é que no Este é a o que fideuá furo, non vai Juan. furada. Este é o que furo outro. Ese fura este. Así? Claro, hai que ser moi... Que aprende unha Voltas co Prato. Bueno, este o cabello que se utiliza moitas veces para a sopa, Vale. ou este, calquera dos dous, o 0 e o 1, vale? E despois cada un ten unha utilidade, por exemplo, ese Begoña vai che explicar. Este para min é o que lle bota a sopa do cocido. Porque na sopa do cocido botámoslle un pouquiño o fideo que non sea tan fino. O do un. Este para min é a sopa de polo. Vale. Vale, e este xa sopa de cocido. Este máis ben. Este é o que suelo usar. Sopa, Vale, para pero sopa la de pide un cocido. fideo furado. Claro, a Sí, ver. eles preparan. No, é o que... Vale. Pois o que vamos facer vai ser, eu vou facer uns fideos caldosos de langostinos mexillóns e probámoslle dar un toque de montaña con chourizo asado. Perdón? Un toque de montaña con chourizo asado. Toma, un marimonte. Sí. Fantástico. Como pensas superar iso, Xulio? Pois eu teño aí unha carne asada que me sobrou donte e vou utilizar, porque a mí sempre me sobra moita comida. Pero fixeste la ti ou foses un restaurante? No. Vale. Fixo a Lola, de feito. Así? Sí, a nosa Lola. Ah, Lola! Que lle iba a decir a Lola que iba a aprender a facer unha carne asada. Fixo carne asada? Eso é. Entón vou utilizar este, vou facer unha fideuá tamén así un pouco caldosiña con esa carne asada e co jugo do asado da carne. Veña, fantástico. Pois parece que temos un choque de estilos e ademais con diferentes fideos. Bueno, furados os dous. Son os dous E furados. o dele está máis retorcido, toma. Furados e retorcidos eu son teño, vos. deixa esta. Veña a cociñar, que xa ten fideo. Me voy. Con que arranco? Con Begoña, veña. Comigo. Que tiña mellor pinta o teu. Así Pero te mira, eu vou facer unha cousa rápida, que vai ser uns chourizos, que nós, cando os metemos a asar, envolvémolos no papel de aluminio, Sí, así. pero eso van ao lume, así. Sí, pero tamén valen para o forno, porque se asan moi ben e conservan o xugo. Toma. Entón, metémolos así, e como eu non teño forno, Temo yo que pedir a Xulio. voulle pedir ao meu compañeiro, pode usar Home, por suposto. pode usar o forno. Abrocha a porta e todo. Vexo, moito O meu forno compañerismo aquí. e o teu forno. Moitas gracias. Tempo e temperatura dos chourizos. Pois 215 grados, 220, uns 15 minutos. Moi ben, tome nota. Vale. E nada, e agora que vamos facer? Eu vou facer un sofrito agora. Vale. Porque todos, sabes que todos os guisiños, ou todos os arroces, os fideos e todo eso, parten sempre dun guiso, vale? Vos, sí, dende logo que sí. Sempre. Entón, sempre, non sei se sabes que primeiro hai que sofreír o allo, Sí. vale. E despois a cebola. Porque que pasa? Si sofríes xa primeiro a cebola e o allo, que un No, apagamento xeral outra vez. No, sí, máis ou menos é o que pode pasar, Sí? Sí. Primeiro o allo, Pode despois pagarse a cebola. perfectamente. Primeiro o allo e depois a cebola. Entonces, machacámoslo así un chisquiño, Moi ben. picámolo e vámoslo engadindo nun pouquiño de aceite, vale? É que eu xa sei que decides que non se pode mesurar todo do principio, pero sempre teño medo a que se me pase o allo. Pois Pois hai tens que que estar estar atento. Hai que estar atento. Atentos sempre no allo. Claro. Non ves, ahora está xa borbotea. Vale, cando empeza a estar xa un pouquiño dourado... Eu aquí se me poñería nervioso, pois xa empezo a remexer. No, se me no. vai queimar, se me vai queimar. No, non pasa nada.
Está o lume a tope, Tens que estar atento a facerlle así un pouquiño. Vale. Ves como xa empeza a dourar aí un chisco? Como o berce dun bebé. Ves? Aí un chisco que collo o color e xa lle chimpámoslle así a cebola. Vale? Fantástico. Ahora baixámoslle un chisco. Aí. Gustoume este truco. Unha vez que lle botas a cebola, baixase. Baixalle un pouquiño. E agora vamos a pochar que se poche a ceboliña, vale? No, cheira de maravilla, Xa cheira ben. Bueno, allo frito xa cheira ben. Sí, certo. E agora vamos a botar unha ceboliña e vamos a facer unha salmorreta, vale? Como? Unha salmorreta. Para potenciar o sabor a esta fideuá, o que vamos a usar é unha pulpa de pemento choricero, vale? Que neste caso podíamos tamén usar unhas ñoras. Sí. Non sabes o que é, os pementos secos estes que hai no Sí, unha supermercado. ñora. Aí, unha ñora, sí. Bueno, que a cañota teño que explicar todo. Sí, pero cañota Pero se que me dibuja. chamase que vas facer un Salmorreta. salmorreta. Vale, Sí. deixo-te aquí picando cebola, vou falar con Xulio un segundo. Xulio, Bueno, está inventando da salmorreta. no, Existe o salmorreta está buenísimo. Ah, vale. Sí, sí, non se me ocorreu a min, carai. Bueno, vou facer un machucado despois, pero... Mira, eu teño tamén isto a tope con moi pouquiño aceite, porque ti ben sabes, este é unha costilla asada de terreira, entón a costilla sempre ten moita grasa, entón para evitar que despois nos quede moi grasoso, estou facendo con moi pouquiña... Ten que quitar aquí que tropezamos con todo. Tropecei dúas veces xa. Bueno, entón mira, cebola, allo, Vale. o allo como ves, poño con cabeza, porque así tamén ti dis que tes medo a que se che queime, se o deixas, con cabeza, perdón, con piel, se o deixas ca piel, tarda máis en queimarse. O truco Entón, tamén. como ves, está dourado, ves, está douradinho, Sí. pero non se queima. Sí, señor. Entón, agora botamos un poquinho de pemento tamén, allo, cebola, pemento verde, tomate. Vale, Fantástico. un refrito normaliño como en todas as casas. De momento arranca desparecido. Sí, porque é o que he dicho Begoña, tanto pos arroces como pos fideos, o sea, como as pastas así guisadas, o importante é un bo caldo e un bo refrito. Parecido, pero con choque de estilos, ves? Begoña ainda non lle arrimara a culler para remexer. Ela daba así. Ah, eu sí, arrimo ya sempre, porque senón estas son moi falsas, que non teñen cu, e agarras, Como? Que estas tixolas son moi de caer, non teñen cu. Estas... Jo, que tal o fin de semana, Sí, eu fantástico. Un poquinho máis de aceite, porque ten moi pouco. Moi ben, pois mentres traballan Xulio e Begoña, imos chamar e recibir con fortísimo aplauso a Merchi dende Portas. A ver que lle parece que están facendo as propostas dos nosos cociñeiros. Merchi, onde vai Merchi? Merchi, vente por aquí. Que tal, Merchi, como estás? Buenas tardes, ben, Así ben. que fideo furado, fideuá, gustache? Encántame. Sí, dáseche ben a ti, fala ben. Fai joven, bastante ben. Estes que traballan ben, Begoña e Xulio. Xa o sei, xa o vexo todos os días. Pois que che explica aquí Begoña que vai facer coa tua fideuá. Por aí, Boas, por ben Hola, vida. Begoña, que tal, bendita? Pois mira, eu botei un pouquiño de aceite, depois un pouquiño de allo, e depois boteille a ceboliña picada, así, vale? E agora o que vou facer aquí, que tiña xa un pouquiño de aceite, e se ao calor botei tamén un dentiño de allo, e vamos botar a pulpa do... Pero estáme algo quente. Espera. Vamos botar o tomate primeiro, vale? Vale. Vamos botar o tomate en cachos. Isto é para darlle moito sabor, vale? Vale. Que lle dá moito sabor. Isto tamén se fai moito tamén para os arroces. Sí, sí. Entón, botamos o tomate. Vale, pero se lle botabas a pulpa agora saltaría moito. Sí, o queimaríaseme, e non me interesa. Vale, entón, a mí o que me interesa é que quede unha salsa suave, pero que non se me queime nin a pulpa do pemento. Vale, nin salte, claro. Claro. Explicache xa que lle vai meter os mexillóns e os langostinos vai lle meter chourizo tamén. Voulle Ai, meter. non sabía. Estou asando un chourizo. En honor ao apagón. Os que eran listos tiñamos chourizos na casa todos, Efectivamente. Pois, un pouquiño da pulpa de pemento chouriceiro, das ñoras estas que as podemos coller xa saen botiño no supermercado, ou se non por nada, collémolas destas que son para hidratar, hidrátanse así como 2 ou 3 horas. E listo. Ves como teño razón que non me fai caso a cociña? Home, acabaste de meter coa electricidade, pois normal. Bueno, tenche boa traza o que leva Begoña. Boa traza, moi boa. Pois imos ver se non nos tropea Xulio. Presento xa Xulio Mato, aquí está. Hola, Vese que Hola, aquí Xulio, tropezamos todos. Están malditas as alfombras. Ten razón, Está maldita. fuera este. Bueno, primeiro, benvida. Igualmente. Mira, eu estou facendo un refritiño, bueno, vouche explicar o que vou facer. Vou facer o fideo este que torcido, furado, que temos nas casas todos, vale? Sí. E vou aproveitar estes restos de carne asada que teño donte, vale? Entón, mira, teño un refrito de aceite, allo, cebola e pemento verde. E vou engadir tamén este tomatiño picado. Ule ben? Dende logo que sí, pero Cheira non moi botache ben. nada máis, porque parece que espesou un pouco, non? No, porque botei un poquinho de agua para axudar para que Ah, non se vale. agarre, Vale, vale? vale. De esa maneira vamos acelerando un poquinho o cociñado e non se nos agarra tanto. Sí, señor.
Entón vamos a meter aí o tomate. Entón con isto xa teño a base do refrito. Ti que fideo lle botas a fideuati? De que número lle botas? Do número 5. Do número 5. Eu gosto do número 5. Ese é gordo tamén, a mí gusta Claro, moito ese. os dous escolleron este fideo así gordo. Sí, sí. Cada un un xeito diferente. Bueno, o que pasa é que nos escollemos os furados, Merche, vale? Sí. Escollemos os furados por darlle un poquinho tamén de protagonismo, porque a verdade é que nós non usamos moito, pero sí que é certo que nas casas se usa un montón. Porque o furado colle así máis sustancia, non? Bueno, coce tamén antes, o estar furado coce de dentro para fora, de fora para dentro, entón, o entraría aí. Alguna reclamación, Merchi? Vai todo ben? De momento todo ben. Fantástico, pois Sí, agora o que tens que chega facer é tomar asento e gozar coa cociña de Xulio de Begoña. Gracias. Un aplauso para Merchi. Fantástica, que nos trouxo moi boa proposta hoxe. E precisamente grazas a ela, hoxe imos repasar os números ou calibres dos fideos, pero tranquilos todos, que isto non é unha clase de matemáticas e ninguén vai suspender. Mais ben todo o contrario, aquí todos serán matrículas de honra porque cando se trata de fideos, todo é sabor. Toma de nota, os máis finos son os do número 0 ou número 1. Son os que lles chamamos cabellín ou cabelo de anxo e con eles seguro que tedes feito sopas deliciosas o mesmo fideuás estilo catalán. Xa logo, máis ao sur, en Valencia, son partidarios dos fideos de tipo medio, é dicir, do número 4, que seca son os propios da fideuá tradicional de Gandía. E aquí chega o gran dilema. Como lles chamamos os de hoxe? As súas receitas levan fideo furado, que serían do número 5 ou 6, deses que permiten que os sabores lle pasen por dentro, facendo que o resultado sexa do outro mundo. Así que temos unha petición para vos. Poñede a proba as nosas propostas e dadelle un nome. E logo montáderolas en @avoltascoprato. Porque esta xente dixo así, fideo gordo con mexillós, pero non lle puxestes un nome bonito, ¿no? Fideos caldosos... É verdade, que ela lle meteu de caldoso. Sí, sí. Langostinos, mexillóns e un chourizo asado riquísimo. Bueno, Sí, pero como título quedou un pouco longo. no, parece un párrafo máis que un título. Sí, ten razón. Que che pasa, Xulio? Mira, unha das cousas importantes aquí é sofreír un pouquiño fideo. Vale. Vale. Sofrito listo, agora botamos o fideo. Agora botamos o fideo para que colla máis sabor. Entonces, ahora vamos a dar calor. Bueno, xa estamos. Vamos a dar calor para que nos... pues eso, estas tarteiras teñen un pouquiño fondo. Entonces, vanos de maravilla para que collan color, para que se poñan un pouquiño tostados, vale? Vale. Pero dixo Xulio que eran falsas. Son falsas. Como esta cociña. Son falsas como las olas. Entón, vamos deixar que se sofríen un pouco e depois vamos a engadir un pouquiño de coñaño e un pouquiño de viño tinto, vale? Así. E temos aquí preparada esa salsiña que vamos a engadir para darlle ese luz de sabor. Fantástico. Esta salmorreta que xa temos feita. Salmorreta. Sí. Moitas veces tamén se lle bota un pouquiño de calamar, vale? Sofríes o calamar e pois tritúrase tamén, Bueno. vale? Podemos facer a pregunta que vale 50 euros? Cando queiras. Pois veña, con que mareterra acompaña Begoña os seus fideos? Langostino, mexillón e chourizo. Langostino, mexillón e chourizo. Estás segura? Segurísima. Home, Langostino, mexillón e chourizo. Como se lle nota a Begoña cando non ten festa a fin de semana? Que ven aí, a ti para esperpe. No, tuve bastante, que estuve un sí? fin de semana... Que lle botaste aí? Coñá, deixamos que evapore, un chisco Vos me evaporar eu para acompañar a Xulio. e viño. Xulio tamén lle está botando algo aquí, que lle estás botando? Mira, o que che dixen, o caldo da cocción da carne, do asao, a auguiña que vai soltando, o xugo todo da carne. Bueno, eu fixen a carne, mira, eu doreina, botei un poquinho de viño blanco, un poquinho de auga, e metina no forno nunha pota cunha tapa. Pero non fixera Lola? Lola, pero fixo como dixen eu. Ah, vale. Claro, a mar foi moi guiada, que quedou moi ben. Fantástico. Entón, fixen a tapada, entón despois o que fixen foi sacar, escurrir todo e coalo, Vale, teño todo o caldo aí, e despois se cala un poquinho no forno. moi ben. Vale, entón mira, ahora se lle botei aquí o caldo, Que corten, si, botei un poquinho de pimento doce moído. Eu teño a teoría de que as fideuás, se lle botamos en vez de fideo arroz, vai quedar máis rico. Bueno, é unha teoría, bueno, tamén hai xente que di que a terra é plana, non ten nada que ver. Pero son todo teorías. Vale, vale. Entendo que sodes amantes da Mira, fideuá. ahora necesito que ferva forte, vou ir colocando aquí os tabancos de carne e vai ir ao forno, vale? E vamos a meter no forno para que se nos doure por aquí. Somos trozos, trozos. Unha maravilla, Home, claro. Moi mal, se ten que dar hoxe para non gañar, Xulio. Bueno, non vou Es que dicir agora nada. no último momento Que me cagas. cagala de algún xeito ou algo así. Bueno, é moi fácil, é moi Moi xulo. meu. Moi meu. É moi meu, eso.
Vale, mira, entón, témosla así. Entón, ahora tan pronto ferva forte, vou ao forno. Con permiso dos chourizos de Begoña, que non sei canto tempo necesitan. Epa, que temos unha chamada. Ahora solucionamos o do forno, pero temos unha chamada para gañar 50 euros. Moi boa tarde, con quen falamos? Hola, buenas tardes. Como te chamas? Carmen, Carmen de onde? de Puebla de Caramiñal. Da Pobra do Caramiñal. E do Carmen, ademais, que maravilla. Pregunta que vale 50 euros. Con que mar e terra acompaña Begoña os seus fideos? Pues lo acompaña con... Aí tes unha pista. Espera un momento. Mejillones, langostinos y chorizo. Moi ben. 50 euros. Claro que sí. Moitas gracias. Hubo dúbidas, Carmen, gustache o fideo furado ou a fideuá? Sí. Sí. Cántame. E cal queres que vai gañar, Xulio ou Begoña? Pues tendría que estar ahí para probar los dos. Porque non ves un día? Bueno, porque cuando pueda. Pois veña. Ahora estoy ocupada. De momento que cheguen os 50 euros e despois xa verás. Un biquiño grande, Carmen. Muchas gracias, Juan. A ti, grazas a ti, Carmen. Fantástico. Chao. Fácil de gañar 50 euros en Voltas Comprar. Aquí é sencillo. Bueno, eso es Encender un pouquiño xa está listo. Super sinxelo. Mira, ahora que empeza a ferver forte, vamos a mirar se o forno está suficientemente quente. Sí? Sí. Vámoslo meter no forno, vale? Pois veña. Bego, podo meter... Sí, os meus xa lle baixei. Vale. Bueno, vai A ver, lle dar un aroma de chourizo, non? Me vai ter un toque tamén. Sí, Vamos señor. a aproveitar de Begoña. Tempo, temperatura? Tempo de temperatura, nada, 5 minutiños que a tope do forno e que selle aí. Fantástico. Que Que hora que vas facer? seque, non que selle. Mira, agora vou empezar a fritir un pouco o pan e vou facer un machucao. Un machucado con allo, perexil, un pouco de tomate e aceite. Vale. Ben picadiño. Xuntamos todo aquí e despois vamos a botar este allo cru co tomate con todo por riba e vai dar un toque moi bo. Pero para que? Que como... Para que sepa... Máis sabor. Un punch de sabor, Sí, señor. É un sustituto do alioli que utilizan no Mediterráneo, pero nos vámoslo facer de outra maneira. É verdade, que a fideuá... e lle botan alioli. Botalle alioli, pues nos en vez de facer o alioli vamos a utilizar o sabor do allo, que lle vai moi ben en cru, pero vámoslo machacar de outra maneira. Pois Xulio tou polo machucado e Begoña por unha cousa que non sabía que existía, que lle chaman salmorreta. Oh, que pinchaza tengo de Begoña agora, Vai. Persime un segundinho. Como medrou isto. Xa cambia a cousa, Carai, ahora sí, Xa lle botei uns mexillóns, ahora uns gambós, mira que maravilla. Wow, como cheira isto, Calla, Ten flipa. alegría, mira como fai chup chup. Claro. Hai que ter cuidado, mira, porque estas é o que dice Xulio, que se pegan como las olas. Entonces, despaciño así, vámonos colocando porque queden bonitos. Porque aquí que se nos pegue non interesa, non? Home, non, porque o sabor a fumo aquí... No, pero no, as paellas, o Malo. socarrat, eso gusta. Sí, pero bueno, eu o socarrat con lume moi ben, pero con vitrocerámica... Isto non vale para nada. Isto non vale para nada. Non atrapallada. Sí, señor. Pois... No, pregúntame a directora se tiña algún superconsello. Non tes ningún superconsello? E ahora mesmo... Non che ve ninguna Pois, cabeza? Moito cariño, e moito amor. Me parece o mellor superconsello que E pode nada, haber. é sofrir os fideos, sofrir os No, fideos. ahora non te maravilla. veas, a menos que nos poñan o do superconsello. Veña, Aí está. Dalle. un bo consello para facer un bo guiso de fideos é tostalos un pouquiño. Eu se non os tosto na mesma tarteira, na mesma que fago o sofrito, tostes un pouquiño no forno. De E logo. quedan riquísimos. É moito mellor, con cariño. Con cariño e con amor. Aí estamos. Fantástico, se nos quedou de maravilla este superconsello. Pois mira, xa está. Entonces agora o que vou facer é, cando Xulio queira, Vale. ir ao forno, vou ir buscar os chourizos. Cando Podes ir queira. cando queiras, que non está quente para min, tiven que sacar isto, Pois veña, vamos ao forno. Pois vamos ao forno quitar os Veña. chourizos. Teño medo de que se me pegue isto, vou a retirar un pouco. Aí. Queres que che abane eu isto? No, porque esta é... así. Te fías de min, Non, é que, sabes o que pasa? Que teño o rollo metido de cañotas, entón non me fío nada Normal, entendo, te dos ve. presentadores, sabes? Aí vai. Faz ben, Ai, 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 ai. Carai, pois o queime, Carallo. Superconsello, nunca sacar unha bandexa do forno cun paño húmedo. Querelo tamén, superconsello. Pero porque me dixeron, saca xa, saco. Vete aí o superconsello, comete iso. Superconsello. Se sacamos Mire, xa unha está. bandexa quente cun pano húmedo, que facemos é que esa humedad evapore e nos queime. Sí, O que lle señor. pasou a Begoña. Paño seco. Sí, Moi importante, paño seco, non queimar tallle máis dos dedos. pero que machete moito. No, porque xa están acostumbradas, son neta de Ferreiro. O que pasa que xa aí atrás fun a renovar o carné e non tiña as huellas para poñer no carné. Pero ainda te piden as pegadas Sí, digitais, sí, claro, Ah, bueno, pero claro, sí. Tens que poñela. E dixome do carné, pero son cho sacado as huellas, digo, pois é que non terei xa. Podo ir de
Millor na cociña, millor na cociña. Pois mira, isto xa casi está. Vamos a botar un poquinho máis de líquido. Pero mira, que pintaza ten. Ten pintaza, eh? Sí, ahora voulle cortar o chouriciño e vou ir colocando. Vale, un poquinho máis de líquido. Eso, e ahora hai que un poquinho máis lento. Vale. Ti como sabes que che pide máis líquido? Porque levo moitos anos. Ah, pero non me vale, porque eu quero aprender. É a vida. Non me vale. Aquí é moi fácil, os gustos. Canto máis... Gustache máis seco, menos líquido, sabes? Gustache máis mollado, pois un pouquiño máis de líquido. Eso depende como che gusten as cousas. Vale? Fantástico. Déixote, entón. Perfecto, sí, vou cortar os chourizos solo, eh? Pois veña. E os vas poñer por aí? Vou nos colocar por arriba e xa está. O con Xulio, entón. Chourizo xa está. Pois veña. Xulio, como vai ese machucado? Pois mira, aquí estou. Teño aquí o allo, perexil, un poquinho de aceite, moito amor tamén. E cariño E un tamén, é poquinho, importante. e un poquinho de tomate. Entón, con isto que vamos a facer é aliñar. Mira, estou ofrecendo aquí este pan, tanto para aliñar despois este pan, como o que temos agora sí que está no forno, eh? Vale. Porque xa colleu calor. Eran os chourizos de Begoña, que, claro, Pero isto, as torradas de pan vai a poñer por riba. claro. Me gustan os pratos que son para xogar, porque levas un pouco de carne, un pouco de pan. Claro, a mí un plato con salsa e un pan fritido así, eso é unha... E mancharas máis. Home, caro. Fantástico. Sí. E os pantalós. Os pantalós tamén? Sí. Bueno, esperemos que non. Eu as máis xa vou... Eu estive cociñando toda a mañá do sábado. Sí? Cos mismos pantalós. Non me manchei. Se teima a comer, que a primeira vez, pum. E digo, no pode ser. Xa me chamaron de todo na casa, claro. Menos bonito. Como a siempre. Moi ben, pois Pero estamos bueno, fritando o pan eso que... xa está. Botache o pan así, sin nada. Un poquinho de aceite. Vale. Un poquinho de aceite, sí, para fritilo, para que teña ese toque así como a picatoste. Ainda lle falta un pouquiño por aí, ves? Ainda lle falta un chisco. Fantástico. Paga un pouco máis, sacamos Fideo dixeche 5 minutos só. 5 minutos, podémoslo sacar, eh? Eu penso que Sacámolos? Sí. Pero tes un pano que non está mollado, Sí, verdad? sí, claro. Vale. Hai que aprender dos erros dos outros. Sí, este, que quedaría de maravilla o teu superconsello agora queimarte. Ahora aguante de que te Ahora queimes. ponémoslo aí. Contra el, entón sí que me iba a rir. Entonces, muy bien, gracias, Juan. Entonces, mira, ahora, unha culler. Que che parece eso? Son unha maravilla, eh? Me parece increíble. Porque tampouco quero darche Parece moito increíble bombo. que o fixera, Para mira, min que ahora hoxe, temos aí. para min que hoxe vas en cabeza para Sí. gañar. Oh, gracias, Juan. Para min, sí. Pero sabes que ao final se pode torcer. Non sei como faz, que sempre que ves, faz que non bote de menos a cañotas. Anímate un pouco, son esos fenómenos. Sí, pero é que el machácame vivo. Mira, esto xa temos aí. Entón, ahora, con este, o que che decía, este allo cru, o tomate e todo, o que vamos a facer é dalle un toquiño por riba. Mira ti que pensei que ibas botar o pan por riba. No, o pan tamén lle vou botar, eh? Vale. No, pensei que ibas botar este No, isto o vou machucado. botar tamén o pan. Ah, sí, señor. Entón xa temos aí un toque... Vou ter que calar eu con isto de que non me gusta a fideuá, eh? Xa verás que rico está. Está ten moi boa pinta, eh? Mira, ten, se te fijas, está caldosiño. E a ideal é comer así caldosiño para que se non queda un pouco mazacote, pero esta vai estar o fideo dente e caldosiño. Quenchou. Moi ben. Super rico. Entón agora vou buscar onde poñer ese pan. Habrá que ir colocando así, non? Eso Finamente. é. Vamos por aquí. Está. Que pintaza, eh? Vou dar unha forma de cruz que me parece moi original. Xa que teño 4 trozos. E agora por riba poñemos un poquinho máis do machucado. Pois sí, señor. Pois ten unha pintaza, merece un aplauso, claro que sí. Pois moita Vamos a dar un aplauso, de momento non vai a ser que perdas. Vamos a falar con Merchi un pouquiño. Merchi, que? Ule moi ben todo, Ule moi ben, verdade? Non sei cal elegir. No. Vamos a ver. E despois valo probar con calma, sin presión. Bueno, con calma tampouco moita, pero sin presión. E vas ter que decidir. Pero así pola pinta, cáixete mellor pinta. Non sei. Aos dous me teñen boa pinta. Pero tes que mollar, porque Ule hai... me ben. Pero son diferentes, porque un leva carne asada e outro leva mexillóns e langostinos e mira, chourizo. desde aquí nos vin. Non lle vin o de dentro, veixo sartén nada máis. Non se quere mollar. Vamos a ver, Merchi. Convídote mañá a comer a miña casa. Digo, che vou fazer fideuá, métolle langostinos e mexillóns ou métolle carne? Que prefires? Home, non sei, se cos langostinos e mexilóns estará máis rico que... Mira, eu estes. O de chup-chup e o de Begoña. Pintaza ten, Ten unha pintaza, sí. E arriscou, porque lle meteu chourizo o mexillón e Nunca langostino. lle metín chourizo. No, No. pois aí arriscou, eh? Teñen boa pinta. Moi boa, moi boa. Ti como faz a fideuá? Eu botolle polo, é polo caseiro, botolle uns mexilóns, botolle unhas ameixiñas, e despois adorno con uns poucos de langostinos. Toma, pues tampouco te quedas curta a hora de botarlle cousas. Vente comigo, Merchi. Dale outro aplauso a Merchi. Vai te explicar, Begoña, que o que fixo. A ver, Begoña, contalle a Merchi, que estás facendo agora? Pois ahora estaba picando un pouco de perejil.
vale? Pero para facer bonito. E nada, isto xa está, vale? Para mí xa está ben de sal. Ahora vamos a botar un pouquiño de perixel así por arriba. Ajá. Aí vai. E ver, mira que pinta o chourizo. Unha pintaza. De feito, hoxe non debíades nin ben pratar, debía de comer xa directamente da tixola. Pero depois a mellor hai xente que quere probar tamén. Ah, bueno, tes razón. Entonces, Eso tes razón. vamos a poñer un platiño bonito. É que así está paella. precioso, sí. Moi ben. Sí. E despois damos de probar tamén á xente. É así. Como se vende, Jo. Un pouquiño de perixel. Ahora está na época de plantar o perixel. Sí. Sí. Ah, que sí? Sí, que non lo dixo ¡Este antes. Boluna! Sí, Ese nos lo dixo antes Juanjo, que veo aquí a darnos... E a celgas tamén. E a celgas tamén, sí. E a cebolas. A celga plantala un ano, Depois inza por todos lados. Sí. No, a celga planta un ano, unha vez que aprobas xa non la queres plantar máis. No, é que depois Bueno, te celgas para toda a vida. Tamén Casou te... sensación, o de plantar o perixel. Todos teñen unha opinión, como Juan. Inda que ás veces non valga. Mira, vamos a poñer así un platiño bonito. Mira, cun mexillón, Ajá. un pouquiño de fideuá, un caldiño, Botalle chourizo. un lagostino. Sí, sí. Mira, recetas moi sinxelas, porque tanto a de Xulio, que está impresionante, Gracias, e esta Bego. tamén, de nada. Que mal mintes. Super ricas e fixámolas en directo. Que- Que aquí Fixámolas peloteo, porque dixeron que Oiches, estaba impresionante. Tes peloteo, queres quedar ben con Xulio. Sí. Eh, que xa non o coñeces, Merche. Eu e Xulio levámonos ben. Sí, señora. Home. Discutimos Para mí algunha moi vez. Xulio, ben. ti plantache? Eu estou, sí, mira. Sí? Eu xa teño, xa che Mima. puxen un trociño de pan tamén para ti. Mima. Foches máis Costela. generoso que Begoña, Home, que Begoña é moi boa, pero é moi tacaña. Begoña, está Ves? dicindo que é máis Mira. generoso Xulio. Este xa vai caldosiño e mantemos ainda o caldo para todas as racións. Ah, para chupar co Claro, pan. isto ideal é que repouso xusto. Por se non o fideo pásasnos. Ahora mesmo está no punto, pero se non pásasnos se queda unha papa. Entón, papa e fideo na mesma frase non é ben. Pois veña, vamos ir rápido para que proba. Pero antes facemos a pregunta de concurso. Que Vale. tipo de fideo usa Xulio? Aquel que chaman fideuá. Perdón? Fideuá. Moi ben, fantástico. Fideuá, sin G. Pois iso merece que vayamos ali a probar Vamos xa. alá. Estás Pues a ver se preparada, gusta, Merchi? Merchi. Xa podes ter fame, Preparadísimo. que isto é contundente. Cuidado. Sí. Aí te van poñer as dúas Vai, propostas. aquí. Esta fideuá con carne pois, asada Merchi. que fixo Lola, aínda que Xulio dixo que fixera el. A carne asada fixo a Lola, Que sí. fui en 3 platos. E esta Pois vamos a fideuá Marimonti, lle podemos chamar, que fixo Begoña. Bueno, Fideuá vamos para- caldosa, dixo. Ou fideo gordo caldoso, como lle queres que lle Fideo chamemos? gordo caldoso. Fantástico. Rico e sabroso. Pero mira, foi primeiro polo de Xulio, tiña mellor trazo. No, que pasa é que queima menos, que xa non ferve. Tamén tes razón. Espérate que temos chamada, que nos chaman dende cariño. Xa sabía eu que o xo consello era cariño e amor. Moi boa tarde, Carlos. Hola, buenas tardes. Estás ben? Sí, aquí estamos, vendo o programa. Gusta ese fideuá? Sí, bueno, gusta máis a muller que a mí. Pero seguro que che gusta levar 50 euros para casa. Pregunta, Segurísimo. que tipo de fideo usa Xulio? Fideuá. Sí, señor. 50 euros que van para cariño. ¿Quién va a gañar, Vale. Carlos? Veña. ¿Quién va a gañar? Hasta Non te, logo. non te escapas sin Vai, mollar. vai gañar a muller como sempre. Que di- Ya gañou el. Ah, sí, señor. Claro que sí, dixo. Muller como sempre. Un biquiño grande, Carlos. Vico, chao, Veña, chao. un saludo. Chao. Que Merchi, probache los dos platos xa? Os dous. Sí. Non me sei- digas aínda que... Non sei en cal elegir, Non lo sabes? Non sei. Estás en dúbidas? En dúbidas. Pero tens que escoller un. Claro que teño que escoller un. Bueno, dale máis mans. Non, o público de hoxe ven. Está animado. Sí, está animado, queren probar disto. Merchi, tens que decidir se gaña o fideo caldoso Mare Monti ou Mare Terra de Begoña ou o fideo con carne asada de cociña de aproveitamento que fixo Xulio Mato. Están os dous así iguales, non pensa un máis que o outro. Pero Begoña. Begoña! Gañadora da Voltas co prato de hoxe coa súa proposta arriscada que lle meteu chourizo pois a produtos de mar. Moitísimas grazas, Merchi. Moitas grazas por vir a concursar a Voltas co prato e traernos pois propostas como foi esta, o de fideo furado, fideuá, fideo gordo, como lle queiran chamar. Xa saben que aquí o éxito está en que vos nos envíedes receitas e esta xente sempre as vai mellorar e darlle unha voltiña para que todos gañemos e poderlas buscar ou ben no libro ou nas redes sociais @avoltascoprato. Un placer, como sempre, un biquiño grande e que teñades voluns. Chao, chao.